César Mosquera ofreceu esta mañá un almorzo informativo no que falou de numerosos asuntos, entre eles do papel da Deputación, unha administración importante, pero que considera un erro reforzar. Parecería un erro tremendo e con consecuencias bastante, bastante negativas, non? Incluso nos na, vamos, no que no goberno da Deputación temos un intentamos ter unha precaución de evitar que as diputacións con esa, bueno, ese apoio, ese sostén aos concellos máis pequenos pois realmente provoque un efecto perverso que é o de criar paraísos fiscais, non? A nova máis destacada da xornada foi o anuncio de que será a Deputación de Pontevedra a encargada de levar a cabo a xestión da integración da Rúa Rosalía de Castro no entramado da cidade de Oleres. Aí para xestionar vamos, é necesario facer un paso entre onde está a ponte de ferrocarril até a Avenida de Marín. Iso por vía urbanística, bueno, hai que buscar como facela e en estes momentos pois está xa avanzado que quen vai a tramitar e quen vai a facer, digamos, xestións para que sea o máis rápido posible, porque senón, se vamos por vía urbanística, demorase anos, pois é a Diputación, o sea, que se vai a facer, digamos, un convenio, non sei se Xunta Diputación-Concello ou Diputación-Concello, pero, bueno, Xunta ten que ceder o vial, non? Para esa actuación. En relación á plataforma Rural Existe, Mosquera lembrou que de 200 puntos onde realizaron actuacións no rural, soamente hubo queixas en dúas ou tres parroquias. Con este dato sobre a mesa, cree que non hai moito máis que dicir e que se trata dun movimento político encabezado polo Partido Popular. Que o maior esforzo, o maior convenio que fixo